O igual que xa fixera durante o curso pasado, a AMPA do CEIP Ana María Dieguez de Asados volveuse mobilizar para reclamar máis recursos educativos. A pasada tarde concentrábanse no patio do colexio para exixir un orientador, un PT e unha L a tempo completo, xa que na actualidade están compartidos con outros centros. Nós o que pedimos é outro PT a tempo completo, porque agora mesmo co persoal especialista que hai, en ningunha das especialidades, nin de PET, nin de audición e linguaxe, nin de pedagogía terapéutica, nin audición e linguaxe, se cubre nin o 50% das sesións que realmente se necesitarían. Entón, o que reivindicamos é un especialista, un profesor especialista de PTAL a tempo completo en cada especialidade. Ademais da incorporación de especialistas para dar cobertura ás necesidades de apoio de moitos alumnos, os pais reclaman que se creen 2 aulas de quinto de primaria. Este curso conta cunha media ponderada de 28 alumnos, por riba da ratio establecida. Hasta agora tiñamos un profesor de apoio a media xornada, o que se pide é a creación de 2 aulas e un tutor para as 2 aulas de quinto. Non é normal que nunha clase haxa 28 nenos que se reclame e que non se faga nada. Pasa isto na clase de quinto, dinnos que igual non se está utilizando os profes como se teñen que utilizar e que non se dan os apoios, non se centran os apoios nesa aula. É que claro, temos esa aula de 28 rapaces, 24 pero que ponderan como 28, pero que despois non é que o resto do centro non teña ninguna necesidade. Suben nenos de infantil a primeiro de primaria que teñen bastantes necesidades tamén, hai nenos na clase de terceiro que tamén teñen moitas necesidades e os números non dan, o sea, as horas que hai de profes non dan para atender eses rapaces. Ademais de seguir co calendario de mobilizacións, non descartan adoptar novas medidas de presión, entre elas a de non mandar os nenos a clase ata que se garanta unha atención educativa de calidade. Volveremos a mandar escritos, volveremos a mandar notas de prensa, e temos na mente facer unha asamblea xeral no colexio, cas familias, para ver que medida de presión máis contundente podemos facer, e incluso nos plantexamos empezar con 0 nenos no cole para o próximo curso.